De verdade. Non temos nada que decir. Nós non temos mentes intelixentes que teñan tanto que plantexar, pero no mundo da ciencia e da investigación, moitísimas mulleres aportando ideas, proxectos novedosos, tamén na innovación e na tecnoloxía e tamén no mundo da economía. Non hai grandes empresarias. Onde están as mulleres? No foro da Toja. Con estas preguntas, Carmela Silva cuestionaba o plantel de relatores escollidos para a segunda edición do Foro La Toja. Son 29 homes e só 4 mulleres. Ademais, a moderación das mesas e os actos de apertura e peche só teñen homes á súa fronte. Non é tolerable que no século XXI haxa un foro donde se está a falar de que vai a acontecer despois desta pandemia global, non este a mirada e as ideas do 52% da poboación, de nós, as mulleres. Silva explicou que trasladará estas queixas aos organizadores nunha carta, agardando ademais que esta situación non se repita en futuras edicións do foro. Estou segura que este vai a ser o último ano onde non haxa mulleres no foro da Toja, porque saben que pasa? Non hai reconstrucción sin nós. Non hai futuro sin nós. O 52% da poboación e o 54% do talento universitario. Non hai reconstrucción. Non é posible. E, por certo, totalmente cosa a mirada, porque a metade non está. A presidenta da Deputación ten previsto asistir mañá ao acto de clausura, momento que asegurou aproveitará tamén para trasladar aos organizadores o seu descontento de xeito persoal.